Ei, aquí me tedes a tope co teletraballo, sin ter que desplazarse, sin papar atascos, sin ter que cambiarse de roupa. Todo cousas positivas. Porque, a ver, nas videoconferencias, a parte de arriba sí que sae, pero por abaixo podes ir como che dé a real gana. Ademais, no vídeo, a imaxe sí que se transmite, ollo, a moi baixa resolución, que iso beneficianos aos ceos. Pero os olores, os cheiros, de momento aínda non se transmiten, así que eu levo nin máis nin menos que 6 semanas sin ducharme. De feito, estou poñendo a miña ducha en alugueiro, por se alguén lle interesa. É unha ducha amplia, espaciosa, con todas as comodidades, incluso ten unha ventana por se queres sair a aplaudir e deixoa en moi bo prezo. E nada, eu xa vos deixo que teño que seguir teletraballando. E teño unha chamada. Sí, idealista.com